Portos de Galicia ven de completar a reordenación dos portos de San Tomé e As Goritas. O ente autonómico rematará nas vindeiras semanas a instalación de fingers e brazos de amarre para reforzar a seguridade das embarcacións amarradas. Mellorar a seguridade nos peiraos, o ter estructuras de acceso ás embarcacións, de acceso para baixar das embarcacións, facilita moito as tarefas, as labouras dos profesionais do mar. Os traballos supoñen a colocación no pantalán de As Goritas de 23 brazos de amarre de 4 metros de lonxitude e 20 centímetros de ancho. Tamén cornamusas e placas de numeración das prazas. Van a permitir que en torno a 20 tantas embarcacións se poidan servir. En consecuencia, con este proceso de reordenación aquí na dársena de Santo Tomé, pois sobre 110 embarcacións se están vendo beneficiadas. Dende a confraría están satisfeitos con esta intervención que mellora as condicións da flota cambadesa. Nos, ao principio, falamos co sector varias veces hasta telo ben seguro. Agora a xente já está bastante contenta e está funcionando a pleno rendemento. O día de hoxe é un complementario ao pantalán onde se abandonou no seu momento para poder adaptalo a novos amarres, pero bueno, satisfeitos. A actuación estará finalizada nas vindeiras semanas. Os traballos contan cun investimento de preto de 25.000 euros.